que non se repita. Efectivamente. Que ese rapaz que deixe de ir onde non lle chaman. Preocupa vos acabar enchepados co paso do tempo? Me cacho, sí. Claro, Estamos todos xa vou Claro, teño camiño. que recoñecer, e vou non recoñecer, co teléfono deitado na cama, a postura esta. E ás veces digo, Dios mío, non Veche terei aquí. problemas de columna. Imos falar dese tema na nosa sección de saúde con o noso adestrador persoal Dani Torrado, pero antes queremos preguntarlle aos galegos: coidamos como debemos a nosa columna para evitar a xiba? Sí, porque mo di el. Dime, sí, ponte reta, que andas encorvada. Todo o contrario, eu ando moi dereito. Crees que de maior, cos teus hábitos que levas, podes chegar a ter chepa? Sí, seguramente. Debería cambiar de postura. Quién sabe, igual sí. Vostede algunha vez preocupoulle isto? Non, preocupoume un pouco a caída do pelo. No, quero non tela. Non quero ter chepa. Xente nova da hora é moi tramposa. Todo lles doi e non fan nada. Pois a verdade é que ahora mesmo non fago nada. Debería facer deporte. Que lle poderías recomendar a xente para manter a postura? Bueno, pois que fagan deporte, a natación é moi boa, masajista de vez en cando. Que levar unha boa vida, non traballar demasiado, algo sí. Que se coloquen bien las mochilas, que siempre las llevan muy para abajo y debe de ir bien colocada la mochila. Tema importante, tema delicado, porque non só é unha cuestión de estética. A larga, co paso do tempo, os problemas da columna, corríxeme se me equivoco, moi bo día Dani Torrado, Bos días. poden provocar problemas respiratorios, mesmo podemos chegar a perder o equilibrio. E tamén mencionar que seguramente a xente lle interese moito producir o famoso ronquido. Polo tanto, hai que falar sempre de bons hábitos para ter unha espalda sana, pero hai que diferenciar que antigamente os hábitos pois igual non eran tan saudables a hora de transportar a gandería, por exemplo, na cabeza e demais, que eso sí que se ve reflexado ahora en día con ese problema de chepa, pero hai un estudo moi recente de 2022 que xente de 18 e 25 anos empeza a ter ese síndrome de cabeza adiantada ou chepa polo que comentabas ti fai un anaquiño. Por iso aproveitamos a visita de venres do noso adestrador persoal para falar diso, de hixiene postural. Atendan na casa, traesnos dunha banda uns correctores e despois uns exercicios prácticos que todos podemos facer, non? Ben, os correctores, que se ven moito nas redes sociales, aquí temos un, vale? Poden estar moi ben de cara a un problema ou unha patoloxía que sí fai falta o seu uso para corrixir esa postura ou para casos de rehabilitación. Pero moito ollo, temos que ter moito cuidado con isto e non usalo como un uso cotía, porque o que vai facer vai facer que a nosa musculatura se vaya debilitando. Como sería a súa colocación? Cada vez, pois mira, isto colócase por detrás como se fora unha camiseta, tírase destas bandas e o que fai vai ser elongarnos a cabeza e buscar esa postura. Pero, como ben decía, se nos facemos eso día a día, o que vai a pasar é que nosa musculatura fágase cada vez máis perezosa e cando a saquemos, pois, incluso corra máis risco de lesionarnos. Polo tanto, a mellor faixa, vale, é a nosa faixa natural, polo tanto, temos que intentar añadir no noso día a día algún exercicio ou consciencia corporal para manter esa postura erguida co paso do tempo. Pois queremos saber cales poden ser eses exercicios prácticos que podemos engadir no noso día a día, Dani. Un dos que a mí me gusta moito, vale, quero que vos imaginedes que temos unha parede aquí detrás miña, apoio ou toco os talóns na parede, a cabeza tamén, hai moita xente que xa non é capaz de apoiar a cabeza na parede e xa simplemente facer este xeito xa é unha práctica que vai activar os erectores profundos da nosa columna. Polo tanto, facer este xeito, este xesto de apoiar a cabeza vai ser un bo exercicio xa. E un que me gusta a mí moito, que lle chamo cactus, é poñer as mans aquí na parede. Isto xa vai evitar que a cabeza nos toque, polo tanto, temos que loitar e buscar este movimento de cactus, vale? Sin que a cabeza se vaya hacia adiante, vale? Insisto, estar ben apoiado na parede, tocar cabeza, cadeira e talóns e os brazos, buscar ese exercicio desafiante que nos vai axudar a manter unha postura forte. Despois, temos que ter en conta, Bernardo, Contrebellos que temos na casa. Que os usos dos bastóns, moitas veces, seguro tendes na imaxe que as persoas maiores, vou nos axear un pouco para que entendades sexa visual, andan tal que así. Polo tanto, a corrección da altura dun bastón, este é un pouquino máis alto, vale? Para min sería o idóneo este, porque mantén 15-20 grados de flexión do cóbado, este xa
máis ou menos, vale? É un poquinho máis baixo, pero o ideal sería que estuvera na altura da cresta ilíaca da cadeira. Para obrigarnos a, non? A mantener esa postura. Se é moi alto tamén nos vai a facer unha descompensación, pero bueno, mellor pecar de alto que de baixo, senón esa postura vai nos axudar a incrementala máis. Con este mismo bastón na casa, o que se pode facer é un exercicio que simplemente é, desde a línea das cadeiras, elevar o bastón hacia arriba e manter esa línea de oídos cos brazos, non facer isto, senón empurrar a cabeza hacia atrás e manter ese bastón na vertical e repetir isto, pois unha ou dúas veces, sí? Despois deste práctico, e o pau da escoba tamén. O pau da escoba é para facelo un pouquiño máis desafiante, vale? Vamos a abrir o peito e salir desta postura que temos día a día. Abrimos un pouquiño máis as mans e xa o que buscamos é un traballo de mobilidade, que aquí xa é un desafío bastante interesante, e volver á posición natural. Isto que vai facer? Vai facer que a nosa cintura escapular, a nosa dorsal teña máis mobilidade e a columna sempre goce dunha salud moi flexible. Decía Josep Pilates, o fundador de Pilates, que a edad metabólica dunha persoa podíase medir pola flexibilidade da columna vertebral dunha persoa. Por lo tanto, é un dato moi importante. E tamén quero falar dun estiramento para min clave, que é o flexor dos psoas, que xa falamos no programa del. Con gomas ou sen nada? Sen gomas. As gomas serían para facer o mismo exercicio do pau, pero moito máis fácil, como un facilitador. E cunha simple esterilla podemos facer... Cunha simple esterilla o estiramento do flexor da cadeira, vale? Este flexor, este músculo que se inserta por aquí atrás, que se non está ben alongado, o que vai a facer é axudarnos a manter esta postura. Por lo tanto, interesanos ter un flexor ben sano, este xa lle debe sonar moita xente. Ese fago, unas miñas clases de HIIT. Eso non se pode quitar nunca para min o exercicio que vai á misa, e inhalamos, estiramos, abrimos o peito, podemos facelo co bastón, como vemos antes, e o pubis quere ir hacia baixo e o pau quere ir hacia arriba. Inhalamos aquí un par de veces fortes e volveríamos á posición inicial. Habría que repetilo. E, por último, un exercicio que me gusta moito, que se poden facer nas camas, que tamén as camas de antes eran moi blandiñas e a postura axudaba. Hoxe son máis duras, pero mellor no chan, é facer este ejercicio. Poñémonos como un libro, apoiamos a cabeza e desde aquí intentamos abrir todo no máximo rango de movimento, mirando sempre a man que se está movendo, abrir o peito, inhalar aquí, abrir ben as costelas e desde a exhalación volver de maneira continua á posición de inicio. Inhalaríamos, abriríamos o peito, buscando que esta man toque o chan e desde a exhalación volveríamos outra vez a pechar ese libro imaginario. Todos podemos facelos. Todos podemos facer este exercicio, os que vemos, levantarse e sentarse dunha silla, porque esa resposta vai a verse repercutida no noso tronco superior, activando esos sectores da espiña dorsal que falamos antes, para manter a estrutura do corpo como un todo integrado. Entre os teus pupilos detectas cada vez máis problemas de columna cada vez máis novos? Entre eso e cada vez que a xente é moi alta, a cifosis por estar vendo pantallas e a pouca musculatura polo sedentarismo, volvemos a entrar nunha era no que nun futuro é moi posible que a xente empece a andar moi encorvada de novo. Madre mía, que práctico e que útil e que beneficioso, tomarían nota na casa, non? Todo o que nos trae cada semana Dani Torrado. Moitísimas grazas, Dani, un placer. A vos. A gozar da